traballando para recuperalos e mellorar o seu nivel de calidade, e ademais se dan clases sobre diversas materias relacionadas coa música tradicional. Os bos artesáns teñen que dominar os instrumentos que construen, e por iso neste obradoiro escola se constituíron dúas importantes agrupacións musicais, a Banda de Gaitas Xaraval e o Grupo Didáctico da Universidade Popular de Vigo, que veñen de gravar un importante álbum con 3 discos grandes, 20 diapositivas e un xuxerente libro pedagóxico sobre os nosos instrumentos. Non é extraño, pois, que mentras se construen gaitas e zanfonas, algúns alumnos se adiquen ao ensaio de inefables composicións. A gaita galega, a cornamusa máis occidental de Europa, construíse neste torno onde se modelan con nobles madeiras os roncóns, ronquillas, punteiros e sopletes que saen do fol. O torno eléctrico facilita o traballo do artesán, pero o rigor na construción do instrumento vai a máis, gracias ás investigacións que se están a facer neste obradoiro escola. O instrumento máis característico do noso país debe rematarse con anelos de cornos, aínda que estas pezas tamén poden ser de marfil ou de metal. Todo depende do que un queira gastar no instrumento. O fol completo xa cas súas buxas correspondientes, en este caso fol de pel charolado, buxa do punteiro, buxa do soprete e buxa do ronco. Este é mostrar o fol que hoxe realmente se está usando a nivel profesional, que é de piel de terneiro. Agora as pezas do ronco, terceira ou copa, segunda, primeira, isto o seu pallón correspondiente, en este caso para a tonalidade si natural. O soprete, e a peza máis importante da gaita, o punteiro. Súa palleta correspondiente, repito, tonalidade si natural. O certo é que hoxe en día non hai ningunha cornamusa no mundo con tan diversas tonalidades musicais como a nosa gaita. Os 3 tipos tradicionais da gaita galega ampliáronse hai uns anos a 13 tonalidades diferentes, gracias ao septimino que compuxo Roxelio Leonardo Bouza en colaboración con Antón Corral.
así chegou a construirse a gaita en tó grave que sustitúe o punteiro por un ronco e o seu forte son contrasta cos agudos rexistros da cornamusa en mi, que é a máis lixeira de todas. O mundo das cornamusas é inmenso. Entre a solemne marcial bagpipe escocesa e a gaita galega hai sensibles diferencias, aínda que a base do instrumento sexa a mesma. Moito máis sofisticada é a Julian Pipe de Irlanda, que non se toca coa boca porque o fol recibe o aire dun barquín accionado co brazo dereito. A intrincada estrutura deste instrumento dos gaiteiros do Eire demostra a gran evolución da música folclórica naquel entrañable país. No Obradoiro Escola de Vigo compuxeron este mapa onde se demostra ata onde chega o universo das cornamusas, que vai desde os Urales da Unión Soviética ata Portugal e desde o país de Gales ata o norte de África. Sen dúbida, a gaita soa moito máis alá dos países celtas. No Obradoiro Escola hai mostras fehacientes de tan amplo universo. A Bohausac rumana, a Small Pipe de Northumbrian en Inglaterra, a gaita de foles da rexión portuguesa de Trás-os-Montes, a zanfona dos Abruzos italianos, a cornamusa de Flandes e o vinio bretón non son máis ca uns poucos exemplos das máis de 150 clases de instrumentos con fol repartidos por Europa. Incluso no Obradoiro vigués hai algunha gaita tan complexa como esta Dudi checoeslovaca con dous grandes cornos, un ronco quebrado e unha rara cabeza con apéndices metálicos. Sen dúbida, os directores do centro terán que pedir un manual de instruccións para saber como funciona tan enmarañado instrumento. O Obradoiro Escola de Gaitas e Zanfonas é moito máis ca un simple taller. Aquí se construe a gaita a conciencia e se investiga a fondo na ampla gama de tonalidades dun instrumento tan galego como universal. A cornamusa galaica atópase dentro do bello ámbito de Europa. É unha seña da nosa identidade, un dos vencellos máis entrañables coa cultura popular do bello continente. En Obradoiro Escola de Vigo tratan de dignificar a este instrumento situándoo no alto nivel que lle corresponde.